Hola. Ya, ¿qué tal? Pues nada, quería unhas zapatillas con neno, Muy bien. unha sartén, da igual o pequeno ou grande. Perfecto, perfecto. Adentrámonos no Ultramarinos de Palmés, situado a uns 14 km do centro de Ourense, un establecemento onde non falta de nada. Este é de 1926, comprouno o avó de José Antonio e foi pasando de pais a fillos. Así había deixado o traballo e tal, empecé a vir para aquí para onde el. Isto que empezas así a axudarlle aquí, a axudarlle ali, e vas coñendo gustillo e vas te quedando. Detrás desta barra, José Antonio atende os clientes, nunca está só, e tanto lles fai unha primitiva como lles prepara un café de pota ou lles vende un bote de colonia. Sí. Está todo, sí? Sí, colonia, sartén e zapatillas. Moita xente dice, pois temos que ir ali, porque é algo que moi pouco como hoxe en día. Zancos ainda tendes aí, madeira dos zancos, están aí postos aí arriba ainda. Para facer chancas ou que queira usted, aquí había. E ademais é o único que hai por aquí cerca, entonces é onde todo o mundo ven a tomar unha cerveza, un viño e sellar as primitivas, que levan tocado bastantes, por certo. Estas tendas naceron no século XIX co fin de comercializar os produtos das colonias de ultramar, por iso prosperaron en lugares onde existía unha alta taxa de emigración, tendas humildes que cumpren un gran labor social. O primeiro que estamos como na nosa casa. Se tens algo que beber, poñenche a botella, sírvete ti, dícelle cuantos tes e xa pagas, hai que confiar en todo o mundo. Pero nesa loita por sobrevivir tiveron que adaptarse aos novos tempos. Eu veño por aquí, que habrá máis de 30 anos que estou vendo por aquí e sempre estuvo aberto, sempre nas mans das mesmas persoas, evidentemente cambiando de xeración en xeración. Precisamente estas tendas de tradición familiar teñen na remuda xeracional o seu maior inimigo, sobre todo no rural, onde moitos tiveron que pechar. Que claro, os fillos tiveron os seus traballos, carreiras, e eles estuveron hasta jubilarse, depois non tiñan a que enxallo, tiveron que cerrar sí ou sí. Eu creo que a maioría por eso. Os ultramarinos estaban case sempre nas esquinas para poder facerse cos clientes de diferentes rúas. Este é un exemplo, situado no barrio do Couto, en pleno centro de Ourense. Aquí atopamos todo o necesario no eido da alimentación, e non, os seus produtos non son máis caros ca dos supermercados. Iso sí, aquí a calidade está por riba de todo. Cal é a clave de seguir? Pois eu penso que ao final confiar no teu proxecto, no que propós, non agobiarte demasiado co que tes ao redor, é dicir, tens que seguir a túa liña cos teus produtos, no noso caso somos produtores de patacas e cebolas na zona da Limia, a tenda se chama así por eso. Apostar polos produtos de proximidade e, por suposto, non pechar ningún día para poder dar ese servizo os 365 días do ano. Porque, jolín, eu prefiro os comercios pequenos. Pa min hai que dar de comer, respírome, son millores. Porque teñen de todo. O primeiro iso. A parte que son todos amables o máximo, non é porque este estudiante, Dío María del Carmen, con 93 anos, unha asidua de toda a vida. Quizáis polo aroma das súas especias a granel, o bo ambiente e ese trato personalizado fainos únicos.